malo de falar despois dos compañeros que xa está casi todo dito, entón corres o risco de repetirte, non? Eu acredito no 98% das cousas que dixo David, co cal casi podría levantarme e volver a Compostela, ateo, máis concretamente, pero como hoxe estades aquí facendo un esforzo todos, porque el vir aquí ás 10:30 da mañá un domingo á universidade a debatir é un acto militante vocacional que sorprende. Eu non agradaba ver a tanta xente, de feito pensei que íbamos a estar os da mesa tomando un café e falando, pois será cuestión tamén de xenerar un pouco de debate, non? Eu comentaba, vou a ser breve, provocador, como decía Yolanda, eu comentaba onte ou antonte, non? Un xornalista, poeta, escritor, unha persoa que estimo moito, que é Dani Salgado, comentaba, Nabuco David non coñecía a Rebeca, entón dicía Nabuco David a Ourense a falar da partitocracia, e me dicía, tes collóns, e que vas a facer? Eu vou facer un discurso crítico sobre a partitocracia, e me dixo, ti que levas no 2007 fundando partidos. Claro, bueno, son as cuestións, non? E lo decía, bueno, todo o proceso que se deu de configuración dun country bandiño dentro do BNG, a configuración do partido, logo a confluencia con outros partidos e outros compañeros no proxecto novedoso de Anova, e viñamos a falar da partitocracia, non? E eu como vocero dun e como responsable institucional de outro. Así que me vou a despersonalizar. E porque os tempos nos radicalizan e nos van posicionando, non? Moitas veces non é cuestión de vontades, sino de necesidades e de realidades, e as realidades están aí e nos están golpeando duramente, e eu creo que compre facer esas lecturas porque son absolutamente necesarias. Por lo tanto, un pouco por tocar a cuestión da partitocracia, que eu creo que está moi enriba da mesa e últimamente moito máis nesta situación de crisis sistémica que estamos a vivir, ou da partitocracia entendida como unha deformación sistemática da democracia, non? Cun sesgo xa máis negativo, e creo que é donde podemos identificarnos que a partitocracia entendida incluso no estado actual como bipartidismo, que creo que sufrimos todos dunha maneira absolutamente directa e que ten unha sintomatoloxía, eu creo que evidente, que todos sabemos, non? Por poñer algún exemplo, os consensos, os posicionamentos son tomados polos menos en lugar dos máis, a participación incluso moitas veces é inducida polos que consensúan, nos propios gobernos, nas responsabilidades institucionais non hai espazo para operadores políticos ou cidadán fora das cúpulas partidistas, e por non tocar ou por non falar de cuestións básicas que todos comprobamos, do control que se exerce sobre os representantes unha vez que son eleitos polas propias estruturas partidarias, incluso do monopolio que se exerce sobre a súa nominación, non? Isto é algo que estamos comprobando, e xa por non tocar outro tipo de polas, outro tipo de ramas dentro desa partitocracia ou dese servo xa asentado no bipartidismo, que eu creo que estamos comprobando e son transversais, como é o caso nestes momentos da corrupción, que moitas veces dentro do propio partidismo ou dentro do propio sistema de partidos se pretende extender a todo o movimento político, eu supoño que unha finalidade clara, e é un proceso constituído un cambio de sistema que non vai a posicionamentos máis cálidos que os actuais, e como ben decía David Siscal, incluso en modelos claramente máis perigosos que os actuais, que xa é difícil facelo, non? Por lo tanto, eu creo que a partitocracia se establece nesa dicotomía de Estado democrático, Estado de partidos, pero que eu incluso ia moito máis alá, non? Non creo que se xa en estes momentos o problema fundamental, non? Incluso xa nos coñemos en posicións de autocracia, de 2.0, non? De posicións autoritarias de gobernos. Eso tampouco se está dando nestes momentos. Nestes momentos estamos noutra dimensión, imos moito máis alá, e o feito de que son aqueles que non están nin nos gobernos, incluso impoñéndose pola vía dunha autoridade superior dun gobernante, aqueles que non están nin nos gobernos nin nas institucións, os que están a impoñer a súa vontade, non? E esa é a situación que temos nestes momentos.
é dicir, grandes corporacións, o propio sistema financiero, grandes intereses, que directamente son os que están a marcar os tempos sin cancelas e son os que están a fixar posicionamentos, convertindo, bueno, pues, o que en algún momento se entendeu como partitocracia, que existe, como unha especie de correa de transmisión de estos, non? Eu a veces emprego a imaxen de dos mandados. E esa é a situación na que nos encontramos en estos momentos, que incluso é moito máis grave, vai máis alá dunha crítica que podes facer a cuestión do sistema de partidos que hai, que existe, que está aí, que é empregada, e incluso máis alá de posicións incluso autoritarias, porque que nos está moitas veces a gobernar, a tomar as decisións, non pasa por ningún tipo de filtro que teña que ver directamente coa maioría social ou coa cidadanía, co agravante de que moitas veces todo este tipo de situacións ou de crisis se utilizan como coartada para introducir cuestións claramente ideolóxicas, non? Por iso a charla máis alá da partitocracia en busca da política, non? E hai que reivindicala, porque non? Incluso dende un punto de vista gramsciano de pesimismo da razón, que eu creo que aquí o temos en riba da mesa, e do optimismo da vontade, eu creo que hai que reivindicalo e facelo individualmente e colectivamente, e reivindicar a política, e reivindicar incluso no termo máis aristotélico o animal político que todos levamos dentro. Está moi xeralizado, eu son apolítico, eu non participo, non, ti en todo caso xa partidista, non? O animal político todos os temos, na medida en que nos posicionamos, na medida que incidimos no modelo social, na medida en que opinamos das cuestións que nos rodean, da sociedade que queremos, dos servicios públicos que desexamos, do tipo de relacións laborais, das cuestións identitarias. Na medida en que facemos, na medida en que vivimos, respiramos, somos animais políticos, e a política hai que reivindicala. E entón chegamos un pouco a cuestión que tamén nos atinxe, non? Incluso como movimento político, partido, e o dilema no que estamos instalados, e que imos a facer, non? Estamos en un proceso constituinte e nós mesmos estamos, sobre todo a xente que está participando directamente en Anova nun proceso constituinte, e que é o que queremos facer. Claro, eu a veces poño a metáfora, e eu creo que aquí se tocou, Rebeca falaba do revolucionario que levamos dentro e que xercemos de maneira consciente, moitas veces do fascista que se agocha a nós de unha maneira preconsciente, non? Eu utilizo máis cuestións amorosas para explicalo, non? Incluso para explicalo a hora de falar da Constitución da Nova, ou do que queremos facer nun futuro, non? Somos homes e mulleres con distintas experiencias políticas ubicadas na esquerda, dende a socialdemocracia clásica a movimentos máis rupturistas, que en un momento nos decatamos do que está acontecendo no noso país, que estamos nunha situación extrema, nunha situación na que debemos volver a reinventarnos, ou volver a resetearnos, nunha situación na que non nos vale o que existe, na que entendemos que hai unha maioría social que está a ser sistemáticamente agredida, orfa de referentes políticos, e que na que nos decidimos autoorganizar, e estamos en eso, en construcción, en ese proceso, non? E isto é como amor, na que un vai pola vida agarrando a toparse o amor da súa vida e vai sucesivamente tendo fracasos sentimentais, e incluso con diferentes persoas, non? Acaba sempre chegando ao mesmo punto, porque a veces non fai autocrítica e pensar que ele é o seu peor enemigo, non? E eu creo que ese é un exercicio que todos debemos facer, é dicir, pensar que evidentemente hai cuestións que están aí fora, cuestións que nos afectan, pero que moitas veces debemos mirar dentro de nós mesmos, incluso dentro das propias prácticas que temos a hora de construir algo novo e a hora de facer algo verdadeiramente rupturista ou verdadeiramente que sirva para esa maioría social que está a ser agredida. Por eso que temos un debate por diante, e eu creo que un debate sano que dá, non? E con riscos dentro de todos nós, de si construir dentro das nosas capacidades pois un partido tradicional ou un movimento político, non? El falaba, e eu creo que aquí tamén se ten tocado a cuestión do movimento político. Eu creo que ten que ser o camiño, sendo conscientes de onde vimos todos e onde vamos, non? E eu deixarei un par de notas en riba da mesa para
o debate, non? É dicir, un movimento político se construe establecendo uns criterios de relación entre os propios integrantes dun movimento político e tamén establecendo a maneira de relacionarse coa sociedade, non? E a hora de relacionarnos entre nós, non? Hai cuestións que están en riba da mesa e creo que se falaron, non? E tentar instaurar a cooperación en vez de a competición e tamén buscando unha cuestión que eu chamo operatividade vertical, non? Operatividade vertical no sentido de que evidentemente por moi asamblearios e transversais que necesitamos ser operativos, necesitamos reaccionar diante dun sistema que é casi que omnipotente, que chega a todos os lugares e que está agredindo a maioría social. Pero cando falo de operatividade vertical sempre intento cambiar a direccionalidade, non operatividade vertical de arriba a baixo, sino operatividade vertical de baixo a arriba. E iso é un concepto que eu creo que debemos valorar, non? E que cada vez temos máis ferramentas para facelos. É dicir, temos que reaccionar, as agresións son constantes, o espazo-tempo cada vez se reduce máis, a información flúe, todos casi nos informamos en tempo real de cuestións que acontecen. Porque se iso está acontecendo, non podemos utilizar todo ese campo que temos a hora, por exemplo, de establecer liderazgos compartidos, a hora de establecer tomas de decisións colectivas, posicionamentos colectivos, e a hora de ter unha ferramenta verdadeiramente útil, non? E eu creo que eso é a asignatura que todos, cada un de nós temos por diante, non? Porque podemos ser moi críticos coa bella cultura política, coa cultura tradicional, que ten a súa razón de ser, que ademais ten os seus mecanismos, que ten tamén as súas aportacións, pero logo nós, en maior ou menor medida, acabamos sempre reproducindo a cultura política que criticamos, porque no fondo nós tamén somos heredores desa cultura política, cada un de nós o é, non? E cada un de nós pensa que está en posesión moitas veces da verdade absoluta, ou que sabe as cousas que hai que facer e como as hai que facer. E iso engarza tamén un pouco na relación dese movimento político coa sociedade, non? E el o explicitou de un xeito bárbaro, incluso a metáfora da zanfona, e a mí me encanta incluso a cuestión do arco, non? O movimento político nestes momentos, e eu o falo a veces, debe acompañar aos movimentos sociais na súa xusta reivindicación, non practicar o populismo en vez de tutelar. É unha cuestión que cambia a perspectiva e o foco. É dicir, eu entendo que nestes momentos, tanto nas institucións como nos movimentos políticos, nos partidos tradicionais, xa non se vanguarda de nada, non somos vanguarda. E iso é algo que está aí, e co cal debe facer cambiar o foco e nos debe levar a asumir que temos un patrimonio de coñecementos, cultural, político, que hai que poñer en riba da mesa, pero non para soballar, non para tutelar, senón para acompañar, para enriquecer movimentos sociais que tamén están en crise, pero que teñen que emerxer en representación dunha maioría social que obxectivamente está a ser agredida, aínda por un instinto de supervivencia, e que aquí xa non se trata tanto de movimentos sociais organizados por vocación ou por intentar defender un mundo mellor, senón por necesidade. A agresión está sendo de tal calado que os movimentos sociais teñen claramente que emerxer e autoorganizarse por necesidade, e aí os movimentos políticos tamén teñen que estar atento a esa cuestión, non? Configurar o que eu chamo unha parte dun vector que ten que conquerir un trozo de sistema, e desa posición ten que chegar unha síntese de sociedade máis xusta. Aquí hai moitas cuestións onde da mesa que hai que ajustar. Evidentemente, eu estou con David, dende a esquerda se ten feito unha diagnose, eu creo que lúcida, non existe un tratamento, e aí xa sacou a formación profesional. A xente se está dicindo que isto non vale, se está dicindo que evidentemente por aquí non podemos ir, pero tampouco lle estamos explicitando moi claramente a donde queremos ir. E ese é un pouco a cuestión que a xente tamén necesita saber para intentar mudar esa
esa tendencia, non? E pouco máis, non? É dicir, animarvos a que participedes deste debate. Eu creo que o debate que debemos dar, incluso nunha oposición autocrítica, porque nestes momentos no que, como diríamos, ataques campo, vivimos nos violentos anos 10, isto non é unha cuestión non sei, dunha batalla de esgrima, non? Aquí nos estamos xogando moitas cousas colectivamente, individualmente e como sociedade. Moitas gracias.